Na Semana do Medio Ambiente imos escoitar todo tipo de promesas, de súpeto imos loitar contra a emerxencia climática, imos protexer a biodiversidade, e os concellos van reciclar como nunca reciclaron, pero é recomendable distinguir o grao da palla e distinguir do que son propostas firmes, políticas sinceiras e eficaces do que é mero postureo medioambiental. Onte vivimos un exemplo moi claro. A Consellería de Medio Ambiente de Inés Rei levou a pleno o acordo para unha cidade verde. Un acordo que non contén ningunha soa medida concreta, nin un só euro, nin un só prazo no que se van executar esas melloras medioambientais. En realidade, levamos 2 anos vendo como o compromiso do Concello da Coruña co Medio Ambiente desapareceu e lle damos un suspenso ás políticas medioambientais de Inés Rei. Por iso votamos en contra. Non estamos a favor do paripé verde nin do postureo medioambiental. É moito peor que non facer nada. É como finxir que se está apagando un lume mentres deixamos que se queime a casa. Nos tentamos facelo de maneira diferente. Hoxe estamos na Torre de Hércules, un dos 2 espazos naturais protegidos cos que conta agora a cidade da Coruña, onde empezamos a loitar contra as plantas invasoras, queda moito por facer. Fixemos o mapa da biodiversidade, lembrades tamén o vertido cero e como recuperamos a bandeira azul na praia de Oza. Se cara non sabedes que a planta de Nostián entre 2015 e 2018 reciclou un 30% máis dos residuos, pero seguro que coñecedes as ecohortas e sabedes que na Coruña xa non se celebran touradas. Foi parte das nosas políticas. Hai moito máis, pero non hai que ser nin triunfalistas nin autocompracentes, hai que exixirse máis, hai que implicarse máis, hai que ser máis rápidas e traballar máis pola protección do medio ambiente, xusto o que Inés Rei pois non está a facer.